O proxecto na Casa de Papel nace da preocupación por parte do alumnado de cuarto de ESO do Instituto Perdouro de Burela para axudar aos demais co apoio de 6 profesores nesta situación tan excepcional e preocupante. O alumnado confinado durante a pandemia da COVID-19 tomou conciencia das necesidades dos habitantes da súa localidade. Inspirándose na serie La Casa de Papel, os rapaces organizáronse en banda para traballar en equipo e conseguir puntos cun fin solidario. Semanalmente, o profesorado lanzaba retos. Coa entrega das súas tarefas escolares, as bandas conseguían puntos. Segundo ían pasando de fase, desbloqueábanse produtos que podían trocar: máscaras, alimentos, produtos de higiene e puricultura, material escolar, roupa. Preocupados pola situación sanitaria emerxente, o alumnado tratou de conseguir tapabocas para as bandas. Ademais, crearon un rap do confinamento e lanzaron un vídeo de apoio, Damos as grazas, onde se recolle o labor dos colectivos que estiveron activos durante o confinamento. Tamén redactaron un diario persoal do confinamento onde reflectiron os seus sentimentos. Sensibilizados coa emerxencia social existente, contactamos con Cruz Vermella Burela, que nos informou da existencia de 58 anciáns usuarios da teleasistencia que viven sós. O alumnado dispúxose a escribir cartas de ánimo para os maiores que foron enviadas para paliar a soidade. Outra iniciativa foi axudar o Banco de Alimentos de Burela organizando unha campaña de recollida de alimentos nos supermercados da vila. O alumnado elaborou os lemas para a campaña e fomentou a difusión desa mesma campaña nas redes sociais. Colocaron carros nos supermercados e supervisaron a recollida. Na última fase, as bandas intercambiaron todos os seus puntos conseguidos e puderon materializar o virtual polo real. Celebramos a execución do proxecto no final de curso, cando a mobilidade estaba permitida. O xoves 18 de xuño, no patio do Instituto, coa prensa cubrindo o acto, fixemos entrega ás entidades colaboradoras dos produtos conseguidos: alimentos e produtos de higiene e aseo persoal para o Banco de Alimentos da Mariña grazas á campaña de recollida activa durante 15 días nos 3 supermercados de Burela. 250 kilos de chicharro para o Banco de Alimentos de Burela grazas á colaboración de APSA Burela, que doou o peixe. Produtos de higiene para bebés para os servizos sociais e migración do Concello de Burela. Material escolar destinados aos usuarios de Cruz Vermella Burela. Roupa de segunda man para Cáritas. Fíxose entrega dos tapabocas a cada membro das bandas conseguido na fase da emerxencia sanitaria, así como dun diploma acreditativo polo seu esforzo e colaboración no proxecto cooperativo. Este acto foi recollido na prensa do sábado 20 de xuño, La Voz de Galicia e El Progreso, na revista escolar do centro, Maruxía número 26, e difundido nas redes sociais do centro como das entidades colaboradoras. Despois de 3 semanas na casa e xa na última semana do curso, os rapaces mantiveron o ánimo e a motivación e entregaron as súas tarefas con ilusión de colaborar con quen máis o necesitara. Reciprocamente, aprenderon a xestionar as relacións entre compañeiros, a investigar sobre as necesidades dos demais, a empregar un orzamento limitado da mellor maneira posible e redactar diferentes textos e elaborar produtos gráficos e audiovisuais. Demostraron á sociedade que, dende casa, aínda se pode facer moitas cousas. Eles continuaron aprendendo e non só contidos académicos. Coas súas aprendizaxes lograron axudar os demais. Seguiremos fomentando o traballo cooperativo polo seu impacto solidario e social na nosa contorna.